Benvidas a todas e a todos a un novo capítulo, o número 18 do vídeo podcast LCD. Hoxe está con nós unha persoa, unha muller lucense de raíz que ven a falarnos de moda, non? Unha persoa como é Sara Laje. Moi boas, benvida, Sara. Moi boas. Unha persoa que crea coas mans, crea coa alma, crea coa memoria. É un placer que estés hoxe con nós, que nos ilustres acerca de como está o panorama da moda e como está o panorama das túas maravillosas creacións coa que nos deleitas. Moi ben. Hoxe queríamos comezar falando contigo acerca da tua orixe. Sabemos que eres unha nena da capital lucense que se apaixou da moda e que agora ten unha evolución moi importante que é moi recoñecida no panorama nacional e internacional. Como naceu nesa nena a paixón pola moda? Pois mira, penso que primeiro naceu a paixón pola creatividade, pola arte, polo mundo dos ollos, porque é verdade que cando era pequena vivía nunha realidade paralela totalmente que aínda a veces me costa encaixala a día de hoxe. Aí empezou, penso, que a desarrollarse un pouquiño toda esa parte máis creativa e demais. Vivía cos meus avós cando eu era pequena, entón, pois sí que me criei un pouquiño en unha tradición, por decirlo así. Na miña casa cosíase, miña abuela cosía, non moito, pero algo sí. Miña tía avoa, que me axudan moitas cousas aínda a día de hoxe, era calcetaba. Entón sempre me criei un pouquiño con eso. Botábamos todos os veráns na aldea, facendo as cousas que se fan nas aldeas. E entonces todo ese tema da tradición e demais chamoume sempre moitísimo a atención. Logo, a medida que te vas facendo adolescente, a cousa máis absurda do mundo, que empezas a salir de festa, empecé co rollo de facer os dibuixos de como íbamos a salir as miñas amigas e eu penso que desa cousa tan absurda foi de onde saliu de estudiar diseño de moda. Que significa levar o nome de Lugo por todas as túas os actos e os desfiles no que participas? Sintes unha responsabilidade, sintes un recoñecemento, sinteste aí como late a terra, non? No teu proceso creativo. A ver, eu síntome orgullosa. O que me sinto orgullosa de poder facer o que fago para moitas partes tanto do territorio nacional como de xente que vive fora, pero dende aquí. Porque creo que moitas veces é moitísimo máis sinxelo irte fora e triunfar fora que facelo na túa propia casa. É verdad que sí que o sentín un pouquiño os primeiros anos que empezaba con isto, que tiña máis clientela de fora de Lugo que de dentro de Lugo. Ahora xa non, está máis ou menos equiparado ou parecido, pero sí que me sinto moi orgullosa de poder ter o meu taller en Lugo, con un equipo de xente toda de Lugo e poder facer roupa para xente que valora o noso traballo en casi calquera punto. O teu traballo é sinónimo de artesanía, sinónimo de elegancia e tamén de sostibilidade, non? Estou pensando que tú logras equilibrar estes tres piares, non? Desde unha filosofía, creo que como slow, non? Unha filosofía de traballo lento, traballo no cara a cara, non? Traballo íntimo. Como poderías definir este estilo? A ver, o noso traballo que sale do taller, como empeza todo, realmente é un proceso moi pequeno, moi controlado, que facemos todo dende dentro. Entón, desde o punto da sostibilidade, é verdad que non nos facemos e pedimos solos baixo pedido, non? Entonces está todo eso moi controlado, e os encaixes pedímolos a camariñas, todo o proceso creativo, toda a confección se fai dentro. Eso por un lado. Logo, por outro lado, eu teño unha visión, pois eso, desde moi pequena, moi soñadora, moi tal. Entonces todo eso se transmite tamén ás noivas, elas veñen con unha ilusión que a min me xeneran aínda máis ilusión e entramos en un bucle de amor desbordado. Que bonito. Sí, un pouco loco. Entón é verdad que é un proceso moi bonito donde a maiores pois como que a guinda ten o sello de artesanía, que para min o mismo que me sinto moi orgullosa de poder facer isto dende Lugo, síntome moi orgullosa de poder levar o sello de artesanía de Galicia, porque para min é eso, a tradición é moi importante, o saber facer da xente anterior a nosa cultura,
o tipo de materiales que se empregan, as técnicas que se empregaban antes, poder usar eso desde unha visión moitísimo máis innovadora, máis creativa, máis experimental, esa mezcla, esa fusión, que é un pouco que identifica o noso taller, pareceme super interesante. Mencionabas o encaixe de Camariñas, non? É algo que te marcou porque participache en mostras acerca de concurso acerca da mostra de Camariñas. Fálanos un pouquiño ese distintivo, non? Que se une un pouquiño a túa forma de traballar, Camariñas. Eu sempre digo que eu creo que nacín con Camariñas, que nacín da man de Camariñas, entón teñolle un cariño super especial, porque a primeira vez que participei no concurso de xoves deseñadores, eu non conocía o encaixe máis que de, pois, dunhas sábanas da casa da miña avoa ou unha toalla. Entón, ver como prendas que eu xa tiña feitas con unha amiga lles incrustábamos o encaixe e cambiaban completamente, a min deume unha visión moi diferente do que podía ser a delicadeza, do que podía ser o romanticismo en ese momento. Non é que fixera traxes de noiva, porque non era a miña idea, pero sí traballaba en branco. Entón, con Caixa de Camariñas, a fusión era perfecta. Entón, os 3 primeiros anos estuve participando no concurso de xoves deseñadores, hasta o primeiro ano deranme o segundo premio, segundo, e no terceiro xa me deron o primeiro. E a raíz de aí xa empecé a participar como firma, porque xa nacía tamén o proxecto novo de noivas, e eso é como que eu fun crecendo a medida que tamén iba coñecendo o encaixe, e foi como unha fusión moi bonita. Eu penso, eu teñolle moito cariño a Camariñas e Camariñas tenme moito cariño a mí tamén. Moi ben. O sector da moda nupcial está en continuo crecemento, en continua innovación. Cales crees que son os retos máis importantes neste sector? A ver, este sector sí que está, como me imagino que moitos outros, está en constante cambio. Vais adaptando pois o que quere a xente. Cada vez as bodas son máis, como decirlo, como máis á carta, non? Entón, ao final, este mundo requiere de moitísima máis creatividade, de estar constantemente innovando, porque tamén as redes sociais fan que todo sexa comparable unha cousa a outra. Entonces, eu penso que antes era moito máis sinxelo, porque tú presentabas unha colección ou tiñas 2 ou 3 modelos e salías para diante, e agora tes que estar, hai moitísima competitividade, hai moitísima xente que nace nova para isto, entón creo que é moitísimo máis exixente o mundo nupcial agora que fai un tempo, sí. Cal é a túa visión acerca do que nos falas, non? Eso que rezuma, non, das túas palabras, o tema da comunicación. O tema das redes sociais, non? Tú falas de esa sofisticación, non? Que é o que parece a esencia, non? Do avance, sí, digamos, do tema de temas nupciais, cada vez vamos a eventos e son eventos moi coidados, moi creativos, mídese hasta o último detalle a nivel de decoración, a nivel de fotografía, a nivel de vestimentas. Como crees que as redes sociales implosionaron esta importancia na creatividade, na sofisticación de todos estes eventos? Sí, a ver, eu penso que as redes sociales cambiaron moitísimo todo, o que dices un pouco tú, ahora todo ten que estar hipercoidado, é super exixente, non vale moitas cousas antes. Casi o que importaba, a ver, había outro tipo de marketing, evidentemente, pero o que importaba era máis o produto. Ahora mismo, casi che diría que importa casi máis o envoltorio que o produto. É que pasamos de ter un álbum de boda ou un vídeo de boda a ter un absoluto repertorio digital e que se publica en tempo real e instantáneamente a todo o mundo, non? Sí, entonces, bueno, eso amplíase, pasa dun formato prácticamente analóxico como era un álbum de bodas, onde recolles os recordos, lanzaste ao mundo coas novas redes sociais. Entonces, sí. E en eso, ahora mismo, pois a xente fai bodas moitas veces pensando en que lle la publiquen en revistas de moda, que lle la publiquen en blogs, entón é todo un despliegue de medios tan grande, non só no meu, en todo. O sea, as fotos teñen que ser tal, está todo hipercuidado. É verdad que eu penso que como a parte boa e a parte mala a nivel publicidade para nós como empresa, claro, é unha ferramenta maravillosa, gratuita, que che abre portas a calquera parte do mundo. O sea, nós temos noivas que veñen ahora temos unha chica que ven de Angola, dices tú, e de Angola como te atopou? Pois por Instagram. Sí, claro, e porque se encaprichou, pero tamén ten a parte mala de que ao final todo o mundo está buscando recursos, está comparando, entonces
a xente ten tanta sobreinformación que se aturulla. Moitas veces nos o que vemos nas noivas é que chega un momento que ven tanto que non saben onde está o freno nin o límite. Crees que pode ter un teito isto? Que esta competitividade, eu quero chegar a un límite altísimo, cree que tamén pode ser un pouquiño de ansiedade, me imagino, non? A nivel de un evento que ten que ser o evento máis feliz da súa vida, un dos máis felices da súa vida. Sí, a ver, eu penso que hai moita xente que entra nunha roda, pois eso, de demasiado de pensar de cara para fora, non tanto de cara para dentro. Exacto. E se perden un pouco a esencia. É verdad que en xeral as novias tamén igual que buscan o noso traballo, igual tamén polo que facemos, suelen ser igual un pouquiño máis comedidas, vale? Entonces, si poñen un límite e ao final o que é importante é o que é importante, aínda que haya moito adorno e moita historia, vale? O sea, non perden totalmente os papeles, pero ves cousas por aí que eu digo, madre mía, non sabes se vas a unha boda ou a ver o Circo do Sol, porque ali hai de todo. Sí, eso era un poquinho que iba eu, non? Porque é a visión que se traslada últimamente, porque si estás un poquinho en redes sociais, pois ves moitas noivas, ves moitos eventos e ves auténticas unhas festas increíbles, non? Sí. E dices tú, isto costa moito facelo, costa moitos medios e tamén costará moito sufrimento, non? Porque a expectativa que se autoimpoñen moitas parellas cada vez é maior e claro, a felicidade tamén está un pouquiño coa expectativa, loita contra a expectativa, non? Eu me imagino que como moitas outras cousas chegará un momento no que vaya un pouco para atrás en isto, porque igual que pois eso, eu o que vexo tamén no meu sector é que moitas veces ahora a xente joven se lle interesa aprender a coser ou valoran moito máis o que é o traballo artesanal ou non unha cousa producida en cadena. Entendo que isto que ahora mesmo está vivindo un boom de superficialidade de cousas, supoño que chegará un momento no que a xente volva un pouco á raíz e á esencia. Eu me imagino e espero, porque é verdad que aínda que son visualmente moi bonitas, a veces pérdese a identidade do evento, do que vas, non? Sí, que ao final é unha celebración. É unha festa do amor, non? Claro, unha celebración do amor ca túa dunha xente. parella, exactamente. Sí. Moi ben, pois despois deste recorrido pola actualidade sociolóxica dos entornos nuciais, vamos a cambiar un pouquiño e vamos a falar un pouquiño de concienciación, non? E vamos a falar de como a moda é un dos principais factores de contaminación, non? A industria da moda. Como se podería, ou cal é a túa idea de buscar unha moda máis sostible e unha moda que esteja máis comprometida cos obxectivos contra o cambio climático? Cal é a túa visión? É que eu penso que, a ver, dentro de non estar moi metida en ese tema, eu penso que realmente o primeiro tería que ser a concienciación social e o individuo realmente saber o que está facendo, vale? Porque mentras a xente siga consumindo moda desta forma tan rápida e teña esa necesidade, vai haber empresas que sigan fabricando porque a xente o consume. Entón, eu penso que debería de vir de entrada de nós individualmente ser conscientes de que eso non ten ningún tipo de sentido. Xa, o sea, pola contaminación e por todo o que englobe, que me parece... Bueno, eu non son nada partidaria deso, nunca o fun, o sea, nunca fun moi partidaria da industria da moda. Creo que non ten ningún tipo de sentido estar buscando tendencias a cada xa, nin cada antes eran a cada 6 meses. Ahora mesmo é que non existen nin as tendencias, nin as coleccións de temporada. O sea, ahora as producións son a cada 15 días, a cada mes, están constantemente cambiando todo para generar nas persoas a necesidade de estar outra vez á última, e é que a última é eso, é mensualmente. Entón, a min pareceme que eso teria que ser algo xa que nazca de nós, de buscar un pouco a nosa identidade xa como individuos para ser fieles un pouco a eso e non necesitar consumir para ir acorde ao que a xente quere ou o que a xente marca que é correcto ou incorrecto. Ves un final cercano a esta tendencia de consumismo e cambiar de prendas cada semana, cada mes? Por desgracia, non. Non o ves, non? Si, tamén o que vexo é que entendo que as firmas, polo menos as grandes empresas de produción de moda,
Si van sacando casi todos como pequenas liñas un pouquiño máis exclusivas, vale, que non sei se iso tamén fará que a xente empeza a derivar un pouco por aí e a outra parte vaya tendo un pouco menos de peso. Pero tanto como para que se termine non lle vexo un final reciente a isto. No. Como empresaria do mundo da moda, que foron os obstáculos máis importantes que tiveche para poder progresar, que poidas compartir con nós? A ver, máis que como empresaria, xa che vou dicir que non me sinto nada identificada ca palabra, entón aí veñen moitos dos problemas que me atopei ao principio, vale? Porque non teño unha visión empresaria, nin a quero ter. Moitas veces, cando se entende por empresaria, un tema productivo, de maior facturación, de que todo funcione tal, non son eso. Entón, os maiores problemas que me atopei poñer o tema dos precios, a barrera que che supón en que precio vas a marcar o teu produto, a túa creación, pareceme super complexo cando te dedicas pois ao mundo da artesanía ou do arte. Eso me parece unha das cousas máis complexas ás que eu me enfrentei. A búsqueda moitas veces de provedores, porque cando eres pequeno ou non te coñecen é moito máis difícil atopar xente que queira traballar contigo. No noso sector, pois eso, a maior parte dos provedores están enfocados a grandes producións, entón, dille tú a un provedor que queres 3 metros e eu fago prendas exclusivas, non quero repetir un tejido. Entonces, para min, che diría que foron as dúas cousas máis difíciles, atopar provedores e marcar unhos prezos. Sara, como visualizas a túa marca na próxima década, non? Cales son as túas ideas a futuro? Como che gustaría progresar? Como che gustaría incluso que te veran, non, os teus clientes nos próximos anos? Pois, a ver, non sei de aquí a moitos anos. Eu, ao final, sí que son unha persona que se vai escoitando moito e vai cambiando e modificando un pouquiño a forma de vida e a empresa, porque é a miña forma de vida e a das miñas compañeiras. Entón, así recientemente, véxome como modista nómada e intentando conseguir que eso teña un sentido e unha coherencia. Sí. Esa persoa nova, ese mozo, esa moza que queira emprender unha carreira, non? Nesta disciplina, non? A disciplina da moda, calquera dos seus vertientes, que podías aconsellarlle, que lle podías susurrar e dicirlle, oye, céntrate en isto, mantén un valor, mantén un objetivo fixado? Que ensinanza poderías decirlle aparte da túa experiencia? A ver, eu o que lles diría é, sobre todo, que fagan un traballo moi grande de introspección, que pensen realmente en eles o que sinten e o que queren facer, sin escoitar todo o ruido que hai a veces ao redor de, bueno, escoitar consellos está moi ben, pero que sean fieles realmente ao que sinten e o que queren, e que traballen moito, porque hai que traballar moito para sacar adiante un proxecto novo, que traballen moito, pero que se o fan en algo que realmente, no que realmente creen e lles gusta, seguramente terá unha salida. Logo, claro, desde a miña visión ou desde a miña experiencia, claro, tamén lles diría que empecen por abaixo, pouquiño a pouco, e co que van sacando, pero porque eu tuve unha primeira mala experiencia, que foi ao revés, facer a casa polo tellado, que a crisis tuvemos que cerrar, e este segundo proxecto foi todo ao contrario. Era ir empezando, vou facendo hasta aquí, isto permíteme comprar esta máquina, compro, entón isto permíteme facer máis, vou sacando daqui, e ir crecendo pouco a pouco, si realmente o plano económico é unha frustración para eles, porque para min o era. Entón, eu prefería ir co controlado. A túa historia é un alegato que do local se pode transformar. Crees que o local pode chegar a oídos da industria global e pode influir nos próximos anos a eso, non? A maiores exclusividades, maior valoración do traballo dende abaixo? Crees que hai futuro nese aspecto? Eu en eso penso que sí. Penso que cada vez hai un pouquiño máis de conciencia, tanto nas persoas, eso, por volver un pouco o de atrás, é todo tan general, tan global, tan igual, que eu penso que buscar un pouquiño esa exclusividade ou esa diferenciación
a xente gusta, e iso tamén requiere que vayas a cousas, pois eso, máis feitas a man, máis exclusivas. As grandes firmas tamén se ve que están tirando moitísimo, por exemplo, de artesáns. Hai un montón de artesáns galegos traballando para grandes firmas de moda, facendo coleccións moito máis pequenas, máis exclusivas. O sea, eu penso que as firmas grandes, o que che decía antes, incluso os grandes tiburóns da moda, están sacando liñas como máis exclusivas, onde moitas veces se ven cousas que veñen un pouquiño da artesanía. Entón eu penso que sí que hai un foco aí, porque a xente vai tirando un pouco tamén hacia aí, hacia intentar conseguir algo que sexa un pouco máis especial e máis auténtico. Bueno, pois, Sara, aquí rematamos esta conversa. Estamos encantados de poder escoitarte, porque creemos que non só te dedicas a vestir os corpos, senón que tamén vistes memoria, vistes o no presente, vestirás o futuro de valores que salen da nosa terra, que salen da nosa cultura, e eso ao final pois, é unha firma distintiva, como ti dis, non? Para buscar esa exclusividade e aportar valor a todo o que sale de aquí, e que, bueno, sobre todo vemos en ti raíces, vemos risco, nas tuas palabras vemos verdade. Iso é o que nos gusta escoitar da xente que traballa para sair adiante, sobre todo traballar desde o local, non? Vese que o tempo detense na túa obra, e o tempo debería ser o novo luxo, así que é un luxo. Así que moitas gracias por acompañarnos, é un placer. Graciñas a vos.